triste dictadura que vivimos no pasado, nunha época escura. A primeira vítima de toda guerra é a verdade. A paz é cousa de dous. A guerra só de un. Na guerra non hai vencedores, só vencidos. No capítulo de hoxe, e seguindo paso a paso a traxectoria poética de Florencio, falamos de poesía accidental e de combate. Falamos do compromiso político, da necesidade de nomear as injustizas e de manifestar a vitoria. No mes da primavera, das revolucións e das flores, hoxe falamos das cancións da loita galega. Un Robinson Crusoe do galeguismo. Así se sentía Florencio na súa mocidade. E lembremos que aprende e participa inicialmente desde a distancia, cos pés en Castela, que non a cabeza. Malea todo, Florencio acabará por asumir responsabilidades políticas a vez que pon os seus versos a disposición da causa republicana no marco da Guerra Civil Española. Pero Roma non se construíu nunha hora. Antes disto, xa é posible intuir nas letras do Decórgomo unha vontade social e de compromiso, escribindo, como xa mencionamos, sobre a injustiza social propia das redes clientelares dos caciques ou sobre a situación sociolingüística do idioma e dos topónimos do lugar. Nun panorama no que o uso do galego revelaba un posicionamento político inequívoco, hai cousas que tampouco cambian tanto, Florencio combate prexuizos nun labor de normalización tan urxente como necesario. É así que nas súas opinións sobre o galego, Florencio ventila e ventila ben, suliñando que el dulce dialecto de Galicia está bien para hacer bonitos versos, mas querer emplearlo a todo pasto es utópico y necio. Necidades e utopías aparte, Florencio cede a palabra a unha voz poética en castelán, a do cosmopaleto que non valora o propio, e que repite as consignas do autoodio que se converterían en prioridades de Estado co establecemento do réxime dictatorial de Francisco Franco. Pero isto é só o comezo dunha serie de textos que vacilan entre a poesía, a narración oral e os cánticos populares, e que teñen como último fin concienciar da situación de emerxencia social e política e animar a loita en contra dos sublevados e a favor da democracia republicana. Se no anterior episodio falamos de vangarda en xebre e desa lírica dionisíaca con dose de retranca marca da casa, as letras de Florencio inclúen tamén versos de poesía de combate e de intervención. Como sinala o profesor Montero Ríos, estamos ante poesía de denuncia e patriótica, civil e belixerante, de loita. Aquí marcamos precisión cos termos. A vontade detrás destes textos é a de animar, nun contexto de conflito armado, a loita polos intereses democráticos e, máis concretamente, os republicanos. Con todo, Florencio de novo marca unha postura propia, afastada de tópicos simplistas e que se vai afiando co paso do tempo. A súa era unha crítica ás injustizas, vestidas ou non con roupas democráticas, e mostrando unha visión pragmática e normativa da democracia, e non só como un proceso baleiro de valores. Neste sentido, o Cancioneiro da Loita Galega, editado polo Partido Galeguista e publicado xa en México no ano 1943, é unha obra de autoría colectiva na que aparecen as letras de Bouza Brei, Cabanillas, pai e fillo, Emilio Pita e o propio Florencio, entre outros, nun total de 158 páxinas. Facendo uso de pseudónimos na meirande parte dos casos, unha aura de misterio envolvía este libro.
A falta de difusión da obra no país, entre outras circunstancias propias do contexto da posguerra, fixeron que a obra pasase prácticamente desapercibida até 50 anos máis tarde, cando foi recuperado e reeditado. Asemade, o cancioneiro está numerado, o que nos anima a pensar que existían intencións de continuar coa serie especulándose incluso coas poucas posibilidades de que nalgún fondo bibliográfico existan máis números agardando a ser descubertos. Sobre o proceso en sí de elaboración da obra, a responsabilidade editorial recae, como non podía ser doutro xeito, no noso autor, en Florencio Delgado Gurriarán. E se miramos as formas e os contidos, os textos de Florencio recollidos no cancioneiro destacan, como apunta Cajaraville, polo uso de recursos de repetición e recorrencias. E seguindo o apuntado por Emilio Vega, Florencio elabora unha totalidade poética impresionista, como un instrumento de defensa da lingua, da cultura e de Galicia como unha nación autodeterminada. A intención do poeta é entón a de imaxinar un mundo en liberdade, unha sociedade feliz e fabricar a medida os futuros posibles e convencer de que non todo está perdido por moitas injustizas que existan. No proceso aparecen os mártires e a figura do guerrilleiro, deses homes e mulleres que se botaron ao monte e que diron a súa vida pola loita galega. Titulado O guerrilleiro, o seguinte poema de Florencio non só fala desas situacións de injustiza, senón que se permite, tamén, avistar a vitoria. E aquel día han de fuxir os morcegos e de suicidarse os sapos, en canto se enfeite o ceo co azul e o branco máis puros, e dos roibén, co vermello, e a lúa, fouce de prata, cinza o máis varil luceiro, e os sinos dos bilitroques e a viola dos piñeiros, e os foguetes da candeia espallen teu triunfo nos ventos, e haxa, nos eidos, romaxe de riseñores e merlos e dende o alén, che sorrían os que a causa a vida deron. Aquel día, polo teu esforzo rezo, voltarán os aturuxos, ai larelo, ai larelo. Aquel día, terra nosa, barudo mozo galego. Ser faíscas na grande fogueira do mundo, ser formijas, baixar os mimiños nesta arca de Noé, na que voamos nos queríamos. Por outro lado, compre mencionar que os textos recollidos no cancioneiro e asinados por Florencio non son completamente inéditos. 5 anos antes da publicación en México do cancioneiro, no ano 1938 saen á luz 6 romances de corte político incluídos en Nueva Galicia, unha revista que funcionaba como portavoz dos antifascistas galegos e que, malia ser coordinada desde as oficinas do Partido Comunista, incluía voces diversas da esquerda e do galeguismo. Ao mesmo tempo, e expandíndose nos 3 anos posteriores, ata 19 composicións parte de bebedeira publicada no ano 1934 serán publicadas, ou mellor dito, republicadas, polo xornal El Compostelano. E este é un dato especialmente sorprendente, se temos en conta que Santiago era presa do control dos sublevados, como apunta Ricardo Gurriarán. Pero hoxe poñemos a paisaxe en pausa e falamos da poesía circunstancial, achegándonos á lírica de intervención e antipoesía de autores como Celso Emilio Ferreiro, tal e como se recolle na obra poética editada por Xerais. Aparecen nos poemas as expresións máis coloquiais, as frases feitas e incluso o emprego de estruturas líricas e universos de significado inspirados na tradición musical do país. Florencio inclúe tamén activamente aquel que está a ler, interpelando e chamando a acción a quen pousase os ollos nas súas letras. Afondando nos matices, o réxime do ditador Francisco Franco, renomeado a Fuco e aderezado con inventivos insultos, malia coincidir en símbolo relixioso coa fe profesada por Florencio, este non se queda corto de metáforas para denunciar a corrupción eclesiástica e a perversión dos valores cristiáns daqueles que rezaban repetindo a importancia de amar e de amar mentres masacraban os seus irmáns. A crítica vai entón ao aparato da Igrexa como institución.
esa que repartía escapularios con detente bala cando a misericordia divina servía como protección contra a munición inimiga só dun bando. Escoitamos agora Levan a Cristo por fora, neste caso a través da voz de Cristina Neta, xornalista en proceso e creadora valdorresa. Levan a Cristo por fora, levan o demo por dentro, a relixión nas camisas, do inferno as paixóns, no peito, frechas, xugo, escapularios, morte, escravitú, amuletos, insignias maldizoadas, enfeite de traizoeiros, con fachenda de asasinos, amostranlle ao mundo inteiro. Levan a Cristo por fora, levan o demo por dentro, pregan o Santo Rosario e andan a matar labregos, tin responsos en latín e enlinxan os mandamentos, císcanse no Pater Noster, pero marmullan, con xeito, orazóns de gran virtude, para esconxurar os vermellos e matalos ao seguro, de ser mortos sen ter medo. Levan a Cristo por fora, levan o demo por dentro, din blasfemias cando matan, mais gardan, con gran respeito, o copón entre mosquetes, calgardas do honor dos cellos. Levan a Cristo por fora, levan o demo por dentro, asasinan homes libres e, da Inquisición ao xeito, esforcianlle as orfas fillas para darlle anxos do cello. Dinse de Deus leixionarios e son as lexións do demo, a asoballar todo o nobre e ceibe do chan galego. Levan a Cristo por fora, levan o demo por dentro, levan a Cristo por fora, blasfemos. Tamén, co paso do tempo, atopamos unha viaxe ideolóxica na súa relación coas cosmovisións socialistas. Male apertar inicialmente o programa de traballo da Unión Soviética, Florencio acaba desencantado cos resultados, pasando de louvar os soviets como vehículo para a emancipación humana a unha máis discreta e xeral chamada vitoria no seu poema Fora Popes, por non falar de Amencer, un exercicio de admiración directa ao réxime ruso. De igual forma, a repulsa á monarquía ven a ser moderada coa designación de Juan Carlos I como sucesor ao trono español, na etapa correspondente ao camiño á vellez do autor. Pero volvendo ao cancioneiro, Florencio asina 12 composicións baixo o nome de Nadel, como nos ven certificado polo propio Florencio que, 4 décadas despois, inclúe estes textos no Soño do Guieiro. Todos os poemas aparecen publicados con posterioridade o 18 de xullo de 1936, agás un deles, Fala en castelán, o que se lle engaden 2 novas estrofas. Precisamente, a revisión estilística e a depuración, perseguindo un ideal lingüístico pulcro e coidado, é unha das constantes da obra de Florencio. Se nos preguntamos sobre a posición desta poesía civil dentro do conxunto global da obra do autor, haberá quen defenda que, en última instancia, hai obras de maior depuración e mellor calidade en contido dentro do seu catálogo. Haberá tamén quen se pregunte, con cara de sorpresa, os motivos detrás da escasa divulgación da obra, así como da pouca atención prestada por parte da crítica, quedando a marxe das antoloxías colectivas editadas desde o centro do Estado. Tamén é certo que valorar e sinalar unha xerarquía de importancia entre as obras de calquera autor, en este caso de Florencio, é un traballo de especialistas e depende do método e dos criterios escollidos, que ben poden ser completamente subxectivos. Con todo, e cedéndolle o autor a soberanía sobre a súa creación artística, Florencio destacaba a posición da súa poesía de intervención con respecto ao resto da súa obra, poñendo no centro a súa lírica de combate, sobre todo nos últimos anos. Falando de acción, os antecedentes máis directos ou un rastro da actividade política por parte de Florencio aparecen en Córgomo, co noso protagonista implicado na creación dunha asociación que buscaba divulgación cultural a nivel local. Non todo van ser verbenas e noites de bebedeira. Antes, e como xa abordamos en entregas anteriores, Florencio participa tanxencialmente do sindicalismo estudiantil na universidade, aínda que diferindo en motivacións. Xa non é cuestión de intentar maximizar o tempo de vacacións, senón de empregar a palabra como ferramenta de cambio político, social e cultural, unha tarefa de gran envergadura. Así, no ano 1930, e xa vivindo de novo por terras valdiorresas, constitúese a Irmandade Galeguista Valdiorresa con Florencio entre os membros da súa xunta directiva. Apenas un ano despois, coa proclamación da Segunda República, o grupo uniríase ao Partido Nacionalista Republicano de Ourense. En ese mesmo decembro, o Partido Galeguista nace tras a 7ª Asamblea Galeguista Nacionalista.
Tras un parón de un ano, de novo, por recomendación e consello familiar, Florencio entra a formar parte oficialmente do Partido Galeguista no ano 1933. Vinculado ao partido, acabaría por facilitar un traballo de dinamización política de base na comarca e fora dela, acompañando a Otero Pedrallo, Alexandre Bóveda e a Castelao, entre outros, asistindo a mítins, organizando campañas e viaxando tamén ás asembleas e reunións do partido. Tras publicar Bebedeira en 1934, lembremos, e até a comezo da Guerra Civil, as responsabilidades políticas fan que Florencio non teña excesivo tempo para a creación artística. Tralo golpe de Estado fallido, Florencio chega tras un longo periplo a Barcelona no ano 1938, pasando a formar parte do exército republicano e, máis concretamente, ollo, a subsecretaría de armamento, para logo pasar ao Servizo de Información do Estado Maior. Afiliado tamén a UGT e ao Socorro Vermello de Cataluña, Florencio escribe ás Sociedades Hispanas Confederadas a fin de organizar a evacuación dos guerrilleiros republicanos. Incluso temos testimonio de que o noso autor, versos en man, viaxa ata a fronte do Ebro cunha misión especial, animar as tropas a través da poesía. Por se parece cousa menor ao anterior, nese mesmo ano pasa a formar parte da executiva do Partido Galeguista, coordinando un área de interés estratégico no momento, a Secretaría de Propaganda. Desde o exilio, a súa voz segue a denunciar a falta de liberdades e a vontade inxenua de regresar á península, convencido de que a guerra sería decidida en favor do bando republicano por mor da intervención internacional. Pese á vontade inesgotable, a historia non falla sempre a favor da causa máis xusta. Así foi como os lobos da xente acabaron por gañar a partida. Din que aínda é posible ver, nas noites de lúa chea e nas bancadas de algúns parlamentos, os dentes afiados dos que buscan sangue e vinganza. Estes lobos da xente son moito máis que simples correas de transmisión dos plans dos tiranos, erixíndose como a personificación da maldade, a violencia e a crueldade, e servindo de antagonistas os mártires e guerrilleiros dos que falábamos antes. Pero non serei eu o que conte esta historia, senón o propio Florencio, a través, neste caso, da voz de Aarón Alonso, filólogo e valdiorres de adopción. De novo, os lobos da xente andan ceibes pola terra, searas do chambrañego, verdes agros da ribeira, a beiramar de feitizo, Galiza, Galiza inteira, das risas patas dos lobos, sinten no chan a mancela. Coitados vellos petrucios, coitadas naiciñas vellas, coitados orfos cativos, coitadas mozas sinxelas, coitado pobo galego, coitada xente da aldeia, ou coitada nai Galiza, coitada, coitada terra. Anda a xorrar o teu sangue e tes a carne maltreita e o corazón tes ferido polo dentamio das feras. Ma a fada a que che botaron, pois murchouse a tua colleita e a morte fai nos teus fillos seitura de xentes grevia. O abrente de liberdade afogou na sombra mesta e non cantan os malvises nas outroura ricas leiras, e os alalás xa calaron nas outroura gorsas ledas. E os aturuxos non ruben polas enfestas ladeiras, e só de bulla curuxa súa ladaíña con teima, e soio o sapo asubía agachado na lameira, e só o moucho anda a levar conta de dores e penas. De novo, os lobos da xente andan ceibes pola terra, pero agora son máis feros, teñen a entraña máis preta e máis cubiza de sangue que os lobos da antiga lenda. Ven acentos, en falanxes, como a unha cobarde grea, mártires da nobre causa, xentes de conciencia ergueita, can feridos pola morte, que dan as bocas sanguentas. De novo, os lobos da xente corren ceibes pola terra, florazón de sangue nove e o ronsel da súa carreira.
90 anos despois, as guerras seguen a protagonizar a nosa realidade máis inmediata. En Ucrania, Yemen, Siria ou Palestina, o futuro é conxugado coas consecuencias da devastación bélica, nun escenario que non é de todo extraño. A repetida frase de que non hai mellor forma de entender o presente que prestando atención ao pasado, esquecer a historia como primeiro paso para repetir os erros de onte. E ata aquí o cuarto episodio de Florencio, o podcast. Na seguinte entrega, a do mes de maio, mes grande do ano das letras de Florencio, miraremos con detalle a paisaxe valdeorresa e os espazos do Oriente Ourensán recollidos na súa obra. Prestaremos tamén atención a cada detalle, cada palabra, cada ruido e cada cor. Garda a data, domingo 29 de maio, para seguir falando de Florencio. Ser libremente ames, ser estrella.